Ola, boas, chamome Jaime, teño esclerose múltiple desde fai 3 anos e pico, 4. Diagnosticáronme relativamente tarde. Tiña uns 40 anos. A min tardaron moito en diagnosticarme a esclerosis porque non se vía nada claro. Empecé incluso indo ao especialista, ao traumatólogo, incluso fun ao reumatólogo, hasta que un neurólogo no Ventorrillo me dixo que debía ser deso. Mandoume ao especialista no Canalejo e este incluso me mandou a Santiago, a outro especialista, para corroborar o seu diagnóstico. Eu empecé a ir todo porque a perna esquerda pois non a movía, non camiñaba. E a partir diso foi cando me toparon a fibrosis, empezou a generar todo isto e a apareceren as cousas. Porque é máis, eu teña esclerosis múltiple, pero polo visto tamén teño Crohn. Por que te enterastes? Porque me mandaron un especialista e apareceu. Un dos síntomas que notei foi que antes, cando notabas máis que estabas cansado ou que te tiñas que sentar, parar ou isto, e agora, pois, digamos que chega moi repentino. Nun momento estás ben, e cando te queres dar de conta, pois non chegas a un banco para poder sentarte e parar tranquilamente. Descansar un pouco, recuperar para poder seguir. Non tes un dominio do teu corpo, por así decirlo, igual que tiñas antes. O da esclerosis dá-me a impresión de que non me acordo das cousas como me acordaba antes, que me olvido de cousas ou se me pasan. En cambio, o dolor non noto ningún. Podes caer, levar un golpe ou estas cousas e non te enteras. O síntoma máis evidente é o de camiñar, que utilizo bastón prácticamente a diario, por non dicir a diario, cando non estou na casa. Porque perdi moita forma física. Eu antes era bastante máis activo, deportista, todo andaba en bicicleta, practicaba atletismo e demais, e agora pois ninguna cousa nin a outra, evidentemente. Pero bueno, permite moverte, non tes por que quedar na casa parado, e facer outras cousas que ao mellor antes non facías. Simplemente vas adaptándote ao que podes facer e cando podes facelo. Que hai veces pois que te sentas e o único que podes facer é estar sentado. A min, cando me diagnosticaron esclerosis, diagnosticáronme a variedade de esclerosis múltiple e progresiva, que non vai por brotes ou non mos diagnosticaron como tal. É menos común, é continua. Non ten brotes aínda que acabei hospitalizado hai un ano. Así que non estou de todo claro, seguro, pero a que teño diagnosticada é progresiva. O tratamento que me dan é iso, cada 6 meses vou póñenmo. Que é bo ou malo? Pois non o sei, porque eu estou ali sentado toda a mañá, póñenmo, acaba e marcho. Non me entero, nin me deixa cao, nin dormindo, nin teño que estar unha semana de baixa, como polo visto está outra xente co tratamento que ten. Esta enfermedade diz que non hai dúas persoas que a teñan igual, que a cada un lle afecta dunha maneira ou doutra. Así que será un pouco por eso, supoño. Con respecto a intentar retrasar ou combatir os síntomas da enfermidade, pois levo 2 anos ou 2 anos e pico indo ao fisioterapeuta. Agora vou cada 15 días, antes iba cada semana. Moi ben, empecé basicamente por intentar ter máis mobilidade e facer máis deporte ou isto. Como ves, sigo co bastón, co cal a melloría non é moita, pero eu noto, polo menos.
vou un pouco mellor e agora empezo en 15 días, non, máis, 3 semanas ou así, o nutricionista, que non me salía o nome. A actividade esta, que aparte promoveron tamén na asociación, o de apuntarse na asociación, por exemplo, é algo do que pois non me arrepinto para nada. Que iba moito máis do que vou, certo, porque podía ir. E agora, pois mira, por suerte, por así decirlo, pois non podo ir tanto porque estou traballando. Bien, pero eso, parece unha boa iniciativa por facelo. Tema do traballo, pois sí, aí casi influi un pouco, porque basicamente eu son arquitecto e non vou a obra. Casi todo o traballo que realizo, por non dicir todo o traballo que realizo, é de oficina. Pero tuve a suerte de que con estes jefes, pois, permítenme eso. O cal, pois, outro compañeiro fai o traballo de campo e eu fago da oficina. Ese é o cambio máis grande, por así decirlo, no día a día. As costumbres, horarios ou que teño coa esclerosis que cambiaron é que busquei un horario máis estable, porque antes, digamos, que era bastante excesivo desto de botas 2 días sin ir á cama, pois non pasou nada. Pasaste facendo deporte, bebendo, comendo o que sea, pois non pasa nada. E agora intentas facer algo máis equilibrado, constante, porque eses cambios pois non che acaban sentando moi ben e intentas evitalos. Non o vexo como algo malo, senón como algo que a mellor tiña que empezar a facer antes de ter que facelo por obligación, por así decirlo. O único que cambiou é o de conducir, que antes conducía e agora hai tempo que non o fago. Pero a ver, en Coruña tampouco é que sea moi necesario conducir ou usar o coche. Podes coller o autobús. Unha anécdota peculiar, graciosa, peculiar, por así decirlo, é os asientos no autobús. Na parte de adiante, os autobuses urbanos de Coruña teñen reservado para persoas con discapacidade, embarazadas, maiores, que utilizan bastón por calquer razón. Cando me ven sentado, en principio, pois digamos que lle extraña, en plan, este que se levante me deixe o sitio, que deixe de... O detalle, cando me ven co bastón, aí, pois digamos que recúan ou pensan 2 veces, en plan, que pasou? Que me perdín? É o detalle de algún chegar todo ufano, en plan, déixame o asiento que son maior que a ti, e ti señalas o bastón, en plan, vale, perdón, e sigues po adiante. Con respecto a saber o que facer unha vez que che o diagnostican, eu teño que reconocer que así como tardaron anos en diagnosticarmo e saber o que era, tardei moi pouco despois de sabelo en apuntarme na asociación. Co cal sempre había unha persona con máis experiencia que a min que me podía responder a preguntas se a tiña. Co cal a xente que lle diagnostiquen de novo agora, pois recomendaríalle eso, apuntarse nesa asociación ou noutra se o que lle quede máis cerca, mellor, ou algún conocido que poda orientalos con eso, porque non é a fin do mundo, nin moito menos. Cambia un pouco a vida? Sí. Que pasas a ter que facer outras cousas? Tamén é certo. Pero buscar alguén que sepa o que é, pois parece que non, pero axuda.